vou explicar dunha forma sinxela como garantir a coherencia entre a programación dun módulo e o seu caderno de aula. Cando falamos de coherencia entre estes dous documentos, referímonos aos elementos de cualificación e pesos que lle damos a estes elementos de cualificación, tanto para calcular a nota de cada unidade didáctica como para calcular as notas das avaliacións ou a nota final do módulo. Ben, cando facemos a programación neste apartado de deseño de unidades didácticas, pois escollemos os criterios de avaliación que se van a ter en conta nesa unidade, así como os tipos de instrumentos que imos usar para verificar se acadan eses criterios ou non. Son os tipos de instrumentos que se ten que recoller no caderno de aula? Non. O que se ten que recoller no caderno de aula é cada un dos elementos de cualificación, é dicir, todo aquilo que recolle unha nota, como pode ser unha tarefa, un traballo, un exame, de acordo? E no apartado de criterios de cualificación e recuperación, que vemos máis claramente aquí, onde nos especificamos como imos calcular esas notas e como imos puntuar os distintos elementos e cales son os nosos elementos de cualificación. Por exemplo, no meu caso, para cada unidade didáctica a nota calcúlase o 35% coa nota obtida das prácticas, que poño que é unha media ponderada porque non todas as prácticas valen o mesmo. E un 65% será dos exames, tamén ponderada porque non todos os exámenes valen o mesmo. Isto é o que ten que guardar coherencia co meu caderno de aula. No meu caderno de aula, por exemplo, aquí vemos un exemplo da unidade 4 que ten un apartado de prácticas e un apartado de exames. O apartado de prácticas ten un peso do 35% e o apartado de exames ten un peso do 65%. E, polo tanto, estou guardando unha coherencia. Media ponderada, porque, como vedes, aquí as prácticas non pesan o mesmo. E o mesmo ocurre cos exames. De acordo? Pero o que sí temos que ter reflexado na programación son os elementos de cualificación que imos usar para calcular as notas, tanto da unidade didáctica como das avaliacións, como a nota final do curso. De acordo? Veña, revisade a vosa documentación, asegurádevos de que na programación tedes como calcular cada unha das notas parciais que damos aos alumnos, asegurádevos de que no voso caderno de aula aparece as unidades que empregades para recoller notas cada unha das categorías de cualificación, que é o que recolle unha nota, vale? E todos os exercicios e exámenes que recollan unha nota, é dicir, todos os elementos de cualificación. De acordo? Veña, ánimo e adiante.